Paseamos por unha fraga galega, rodeados de piñeiros, carballos, castiñeiros e un mar de fentos e silvas. A elevada humidade, as temperaturas suaves e a abundancia de mamíferos como corzos, xabaríns, raposos ou gando proporcionan as condicións perfectas para a supervivencia do animal máis perigoso dos nosos montes. O carracho. Estes diminutos arácnidos levan millóns de anos habitando os bosques europeos. A diferenza dos insectos, os carrachos teñen 8 patas e aliméntanse do sangue doutros animais para completar o seu ciclo de vida. Nos últimos anos, os científicos observaron que as poboacións de carrachos aumentaron en moitas zonas do noroeste da Península Ibérica. O abandono das terras agrícolas, que favorece a expansión do mato e da fauna silvestre e, xunto co aumento das temperaturas medias e os invernos máis suaves, un dos factores que mellor explican ese aumento da cantidade de carrachos. Pero, son os carrachos realmente perigosos para os humanos? A resposta é sí, aínda que convén poñer as cousas en contexto. A maioría das picaduras de carracho non provocan ningún problema grave. Con todo, algúns exemplares poden transmitir enfermidades. A máis coñecida é a enfermidade de Lyme, causada por unha bacteria que algúns carrachos poden transportar. Os síntomas poden incluir febre, cansazo, dores musculares e, nalgúns casos, unha característica mancha vermella arredor da picadura. Tamén existen outras enfermidades menos frecuentes transmitidas por estes arácnidos. Por sorte, o risco pode reducirse de maneira moi sinxela. Ao camiñar por zonas con vexetación alta é recomendable usar pantalón longo e, se é posible, metido dentro dos calcetíns e roupa clara. Hai repelentes que se aplican sobre a roupa e as botas e que ofrecen unha protección extra. Ao regresar da excursión, convén revisar ben o corpo, especialmente detrás dos xeonllos, nos sobacos, nas ingles e no pescozo. Tamén é importante revisar os cans, xa que poden traer carrachos adheridos ao pelo. Se atopamos un carracho pegado á pel, debemos retiralo canto antes utilizando unhas pinzas finas, agarrando o máis preto posible da pel e tirando suavemente cara arriba. A rapidez na retirada reduce considerablemente o risco de transmisión de enfermidades. Desinfecta a zona e observa durante varias semanas se aparece unha erupción, febre ou síntomas extraños. Un dato curioso, os carrachos non saltan nin voan. Permanecen na vexetación baixa coas patas dianteiras estendidas, esperando que pase un animal ou unha persoa para agarrarse. É unha técnica coñecida como questing, unha auténtica emboscada a escala microscópica.